No ano 2017 rematou o convenio laboral para os traballadores do Servizo de Recollida do Lixo da Mancomunidade do Salnés nos concellos de Vilanova e Cambados. O servizo naquel momento era xestionado por Urbaser, que paralizou as negociacións en vista ás eleccións municipais e a finalización da concesión. Tras as eleccións, a Mancomunidade estivo paralizada ante diferentes denuncias pola elección dos concelleiros de Meaño. Finalmente, no 2021 realizouse o concurso e Valoriza fíxose coa xestión. Os traballadores foron subrogados á nova empresa e a negociación continuou paralizada. Os empregados denuncian que Valoriza négase a negociar de forma seria. Temos que desbloquear esta situación que nos parece irrisoria, non? Porque o que non podemos entender é que nas 4 últimas reunións a empresa veña con incrementos de risa que están en torno ao 1%. O 1% dos salarios que eles teñen significa 18 euros de incremento ao ano. É dicir, estamos falando desas chorradas, non? Segundo o sindicato, a empresa debería pagar preto de 4.000 euros a cada un dos 12 traballadores pola falla de aumento dos salarios nos últimos anos. Tras estas negativas, os empregados comezarán a mobilizarse nos diferentes concellos onde se aplica o servizo. Aos citados anteriormente, engadiuse máis tras o último concurso. Entonces, bueno, eu creo que hasta aquí podíamos chegar. Os traballadores están en unha situación que non consinten máis burlas deste tipo, é dicir, con uns IPCs disparados, con unha carestía de vida tremenda e que unha empresa, cuns márgenes de beneficios importantes que nos veñan cun incremento salarial dun 1%. Vamos, isto non hai ni por onde collelo. Tamén piden á Mancomunidade e aos concellos implicados que medien para que Valoriza negocie. Reclamamos ao Concello de Meis e a súa presidenta da Mancomunidade do Salnés, reclamamos ao Concello de Cambados e ao Concello de Vilanova e a propia Mancomunidade que sean sensibles a esta cuestión e que, de alguna maneira, tamén que poñan o seu grano de area para intentar chegar a acordo. As movilizacións terán lugar o día 2 en Meis, o xoves 9 en Cambados e o xoves 16 en Vilanova. O día 17 terán unha nova reunión coa empresa na que agardan unha proposta seria. Do contrario, aumentarán as movilizacións.